Bueno, imos continuar, porque xa sin empezar están pedindo que un autocontrol pues, vamos a intentar asustarnos ao tempo que temos. Ben, como comentei ao principio, o que vamos presentar agora a José Carlos e máis eu é un proxecto, resultados, un proxecto que se chama Enchae, logo explicarei o que basicamente o que a partir do cal podemos facer unha reinterpretación do que serían as iglesias altomedievais en Galicia, das tres zonas que nos estudamos, a partir fundamentalmente dunha abordaxe dende unha perspectiva metodolóxica un tanto diferente que se tiña feito ata o momento, pero moi na liña do que se comentou antes para o caso do Pórtico da Gloria, intentando combinar o estudo da súa materialidade da arquitectura, da súa implantación na paisaxe e como eso pode falarnos de como era a sociedade medieval que nese momento está construindo, reutilizando estas iglesias e reocupando outros espazos como os espazos de culto. Entón, vamos a intentar contarnos por unha parte que fixemos e como fixemos e por outra parte os resultados preliminares dos resultados do proxecto. Básicamente, vamos a estructurar a presentación desas 4 partes. Primeiro verei eu o contexto de investigación, explicando un poquinho que é o proxecto Enchae, e despois, a partir de aquí, como interpretamos esa materialidade da arquitectura religiosa fundamentalmente rural, é dicir, é algo, como veredes, moito máis modesto que o que acabamos de ver na Catedral de Santiago, pero co que tamén ten certas similitudes, sobre todo nas partes máis antigas da Catedral, da que non se falou. Pero, como a partir do emprego de novas metodoloxías conseguimos darle un sentido a esa materialidade nalgúns aspectos similar ao que se sabía ata o momento, pero noutros bastante diferentes, como veremos. Logo, José Carlos presentará os principais resultados do proxecto, tanto a nivel macroespacial como en concreto dentro de algunhas das iglesias, e logo intentaremos facer unhas conclusións finais, intentando explicar as iglesias no seu contexto, as iglesias na paisaxe e como a través delas podemos saber un poquinho máis da sociedade da Alta Idade Media en Galicia, que é o período que va entre o século V e o século X, máis do X, principios do X. Ben, aí tedes unha imaxe, eso é a ábsida de unha pequena igrexa que está no interior do castelo de Pambre, e como vedes é algo moi diferente ao que vimos nas ponencias anteriores, pero que tamén aporta moita información sobre o que se estaba facendo desde o punto de vista da arquitectura eclesiástica neste momento, que estamos empezando, creo que, a coñecer a través da arqueoloxía neste caso. Ben, Enchae son as siglas dun proxecto que se chama Early Medieval History, Archaeology and Heritage, cuso investigador principal foi José Carlos Sánchez Prado, que obtivo unha axuda europea a través de Marie Curie e que permitiu desenvolver durante 4 anos, eses que teñen aí abaixo, entre 1 de xuño de 2013 e 30 de xuño de 2017, un proxecto territorial transversal que intentaba entender que quedaba de unha materialidade da que falaban os textos, pero que non tiñamos claro como era, non? E desenvolverse dentro da Universidade de Santiago, en concreto dentro do grupo de investigación Sínclisis do Departamento de Historia, o que ambos os dous pertencemos e no que desenvolvemos a nosa investigación actualmente. Aí teñen os membros do proxecto. Realmente igual hai máis xente que se queda polo camiño, porque a verdade é que tivemos bastantes aportacións de diferentes investigadores e investigadoras, pero basicamente os membros dos proxectos son eses que teñen vostedes aí na columna da dereita, José Carlos e máis eu, pero tamén Marco García Quintera, que é o director do grupo, Marcos Fernández Ferreiro, que traballa coa parte de documentación, María Jesús de la Torre de Llorca, que traballa cos temas das pezas da decoración que teñen este tipo de iglesia, José Manuel Costa García, que aporta
participou en determinadas fases do proxecto, o Víctor Barrientos, que traballou na parte de comprender a procedencia de moitas das pedras que se utilizan na construcción destas iglesias. Esquecime de Jorge Sanjurjo Sánchez, que é unha peza fundamental para nós dentro do proxecto, porque é o que se encarga precisamente da adaptación dos morteiros que se empregan neste tipo de edificios. Contamos tamén con unha serie de asesores científicos de diferentes universidades, tanto españolas como europeas, e ademais unha serie de colaboradores que participaron mutuamente en diferentes fases do proxecto. E incluín na parte de abaixo outra pata que son os coñecedores, cos que tamén traballamos moito en moitos dos sitios, que eran os párrocos, a veciñanza, os eruditos locais, a xente en xeral, que aportou información sobre toponimia, sobre usos, sobre lendas, sobre cambios, e diferentes procesos relacionados coa propia evolución destes espazos, sobre todo en época contemporánea, que son fundamentais. Entón, en certo modo, en moitos dos sitios nos que traballamos na zona rural, houve un feedback moi importante entre a investigación que desenvolvemos nós e tamén o que podía contar a xente que, por suposto, debemos ter en conta. Ao final, éramos un equipo interdisciplinar no que había arqueólogos, historiadores da arte, xeomorfólogos, xeógrafos, un longo, etcétera, que intentamos sacarle, como decía antes don Daniel, a máxima información a materialidade destes edificios. Fixémolo dun xeito que vos contarei a continuación. Existían varias preguntas de partida, e basicamente era por que analizar estas iglesias altomedievais e por que facelo en concreto dende a arqueoloxía. E o certo é que este era un tema pouco coñecido arqueolóxicamente, pero que consideramos fundamental a hora de entender ou comprender a sociedade medieval e as raíces da organización rural tradicional galega, porque, como logo verán, aquí no noroeste contamos un documento que é o Parroquial Suelo, que nos conta no século no século VI, nos di cantas parroquias había en Galicia e cantas iglesias había en Galicia. É algo que hoxe en día ainda se conserva en moitos espazos. Por lo tanto, a nosa estructura poboacional e incluso eclesiástica daquele momento está moi relacionada co que vemos hoxe en día na conservación deste tipo de elementos. Por lo tanto, comprender estas iglesias, cando se fixeran e como evolucionaron o tempo, era importante para comprender a sociedade daquele momento. Por lo tanto, para nós era un elemento de gran relevancia patrimonial, porque permitía poñer en valor toda unha rede de edificios, de iglesias rurais, que cada vez estaban máis ou están máis abandonadas por diferentes motivos, como o propio despoboamento, moita xente marcha do rural e sigue marchando do rural, o abandono como consecuencia deste despoboamento, o desleixo, a ausencia de culto ou incluso a perda de significado unha vez que estes elementos deixan de ser aquilo para o que se construíron, que é para unha cuestión relacionada co culto cristiano. Por outra parte, existía, nos entendíamos que existía a necesidade de superar as visións tradicionais sobre disciplinares e intentar abordar, como decía antes, un enfoque interdisciplinar donde sumáramos a máxima información posible procedente de diferentes maneiras de entender ou abordar o feito da materialidade destes edificios. Entón, intentamos adoptar unha visión que aunara sobre a pata da arqueoloxía, neste caso, os estudios da historia da arquitectura, da propia historia, da composición dos textos, etcétera, para entender de maneira global ou a máis global posible estes elementos. E, ademais, tamén nos parece importante que a través do coñecemento profundo destes edificios, de saber como se fixeran e cando se fixeran, naquele momento poderíamos intentar contribuir á súa revalorización como símbolos identitarios, da recuperación da súa memoria, da súa conversión en recursos culturais na actualidade e, en certo modo, a través desto, intentar contribuir á recuperación dos espazos rurais. Se unha iglesia que se ha de funcionar como tal
a súa memoria, e coa perda da memoria acaba vindo o abandono e a conversión nunha ruína. Entón, creíamos que a través dun proxecto que focalizara neste tipo de iglesias podemos empezar a ter ferramentas para intentar contribuir á reversión desta dinámica, ¿no? Entón, era un aspecto para o proxecto moi importante. Ben, os obxectivos fundamentais, por unha parte, era obter un coñecemento científico desde o punto de vista da arqueoloxía e da historia destes edificios e, a partir deste coñecemento científico, contribuir a mellorar a súa xestión e, en concreto, por extensión do patrimonio cultural de Galicia. É dicir, interesábamos coñecer, pero coñecer dun xeito aplicado, é dicir, a partir dese coñecemento, ver como podemos mellorar a xestión destes elementos. Partíamos da premisa de que moitas destas iglesias rurais tiñan unha orixe na alta Idade Media, no final, nos períodos da tarda antigüidade e no desenvolvemento do cristianismo en Galicia, e, polo tanto, moitas delas quedarían a pegada daquelas primeiras fases de construcción neste tipo de edificios que poderíamos recuperar tanto a nivel arquitectónico como arqueolóxico, artístico, documental, histórico, etcétera, etcétera, ¿no? Que a partir de aí comenzar a valorarlas de outro xeito. A nivel histórico, entendíamos que estas iglesias, máis aló de ser meras construcción, de ser un elemento construído, son tamén vehículos de expresión das interaccións sociais que se establecen naquele momento entre distintos niveis da sociedade e, polo tanto, eran cruciais para entender que pasou no noso entorno, na nosa comunidade, entre os séculos V e o século XX. Por iso, en Chaed tiña como objetivo recopilar e analizar todas as evidencias, ou o maior número posible de evidencias que se conservaran en Galicia a través do uso dunha proposta metodolóxica que, como digo, fora interdisciplinar. E intentamos explicar as ferramentas que nese momento parecían que máis contribuían a un mellor coñecemento deste tipo de elementos. Ben, e finalmente, como decía antes, importábamos moito a dimensión patrimonial e considerábamos fundamental que a través deste proxecto puderamos canalizar, transferir o coñecemento científico cara á sociedade e cara á propia xestión patrimonial que se está a desenvolver neste momento en Galicia. Cando nos empezamos, digamos, non é que non se traballara, que se coñecera con este tipo de edificios en Galicia, pero sí é certo que non se fixera desde un punto de vista amplio e territorial un enfoque arqueolóxico, é dicir, focalizando na materialidade dos elementos, e que se traballara a nivel, os estudios sistemáticos desde o punto de vista da historia da arte, de feito, xa non podemos varias veces a figura de Pedro Pelín, que os investigadores que traballou nesta liña, ou Núñez, ou existen moitos outros, e incluso o propio José Carlos Sánchez Pardo, na súa tese de doutoramento, fixo un estudo sistemático destes elementos, pero desde o punto de vista fundamentalmente histórico. E existían algúns estudos puntuais sobre a materialidade destes elementos, algúns que desenvolveron en diferentes grupos de investigación, como o Instituto de Ciencias de Patrimonio do CSIC, onde no seu momento estiven traballando e fixemos un estudo das igrexas relacionadas co territorio no entorno do Ulla e do Deza. Tamén o grupo de Luis Caballero de Madrid, do Instituto de Historia do CSIC de Madrid, interviu en varios elementos, como este que teñen aquí, que é a igrexa de Santa Comba de Bande, ou existían algunhas teses que abordaban os traballos arqueolóxicos que se fixeran anteriormente, excavacións puntuais, como esta que teñen aquí en Ouvigo, en Os Blancos, un concello de Ourense, ou no propio xacemento de Adrobello, e que se recollen nas teses por unha parte de Álvaro Resino e tamén de José Carlos Sánchez. Pero, como digo, non había un enfoque arqueolóxico global ata este momento. Ben, o que nos propusimos foi facer unha aproximación doble que, por unha parte, intentar analizar a materialidade das igrexas con ferramentas arqueolóxicas, logo vemos cales, e, por outra parte, a relación das igrexas co territorio, co seu entorno, comprendelas na paisaxe, e ver como, ademais, contribuíron á propia construcción desa paisaxe na Alta Idade Media.
Para eso empregamos fundamentalmente o que se coñece como arqueoloxía da arquitectura, que é basicamente a disciplina arqueolóxica que emprega ferramentas arqueolóxicas para estudiar a arquitectura. E por outra, arqueoloxía da paisaxe para, como digo, ver esa relación entre as iglesias e o territorio. E a partir de aquí empregamos o que se coñece como arqueoloxía do espazo construído, que en Galicia vese aplicando o estudo das fortificacións de época moderna ou tamén outros elementos como sería este caso as iglesias. Aquí teño un exemplo do que sería ese proceso. No caso da arqueoloxía da arquitectura, empreganse ferramentas como a documentación geométrica do patrimonio, a través do escaneado láser, da fotogrametría, etc. A lectura de paramentos, que consiste basicamente en identificar nun muro todas as huellas que as construccións e destruccións deixan nel ao longo do tempo, análise espacial, análise de percepción, varios elementos. E isto como final que a análise de datación de materiais que para nós foi fundamental na estrategia que se desenvolver en esa. E en relación coa arqueoloxía da paisaxe, fixemos prospección superficial, prospección arquitectónica, análise formal, toda unha serie de elementos para finalmente, como digo, entender a arquitectura non só como arquitectura, non só como algo monumental, sino como elementos que construen espazo e que construen paisaxe. E este era o enfoque fundamental, principal da nosa base. Ben, encuadrado o proxecto, agora quería facer, a través dun exemplo, ver como estudamos a materialidade destas iglesias a partir desas novas perspectivas metodolóxicas. Este é o primeiro exemplo, sería a reconstrucción fotogramétrica a partir de fotografías que facemos en campo e un programa bastante sincero que é o Scan Photo Modeler, con que podemos reconstruir por unha parte os paramentos do edificio, pero tamén facer o 3D de maneira que podamos traballar con el en gabinete, pero tamén visualizar despois os resultados da investigación. Ben, este sería un dos elementos. Esa unha de dos mártores, que pasé moi cerquiña de Pontecesures, pertence ao Concello de Valga. E aquí sería o enfoque que nos deseñamos para este proxecto. Este proxecto ten tres fases de traballo. Unha fase prospectiva, na que identificamos cantas iglesias podría haber e como poderíamos traballar nelas. Unha fase analítica, na que entramos a traballar directamente en cada iglesia, e unha fase divulgativa, que, como digo, era fundamental, porque para nós a cuestión patrimonial ten que ser unha dos pilares básicos deste tipo de proxectos, pero que se desenvolveu non solamente ao final, sino que a través do Facebook e de determinadas ferramentas como a web, etc., íbamos contando que facíamos, como facíamos e os resultados do proxecto. De maneira que tiveramos unha interacción casi en tempo real coa sociedade e a xente que quisera participar dentro do propio proxecto. Ben, na fase prospectiva, o que partimos dun traballo previo, que sería este, un pre-ensaio, como denominamos, no que a través das investigacións anteriores de José Carlos Sánchez Pardo, o que fixo foi recopilar nun GIS, nun sistema de información xeográfico, que basicamente é un mapa como este, onde se foron plasmando todas as evidencias que tanto nos textos históricos, como, por exemplo, o parroquial sobre o que comentaba antes, ou en diferentes excavacións arqueolóxicas, bibliografía, etc., existía sobre a referencia a iglesias nese período que lles comento. Cando empezamos o proxecto coa súa tese de doutoramento, había unha evidencia de 472 casos de posibles iglesias ou referencias a iglesias altomedievais en Galicia, que basicamente procedían dese parroquial, e hoxe en día creo que ese número xa está desfasado, xa pasamos das 900, porque isto continúa un pouco como que se decía antes. Estas investigacións teñen un principio, pero rara vez teñen un final, porque en parte os
investigadores ás veces somos bastante persistentes e non pechamos ou non somos capaces de pechar un proxecto porque a investigación sempre avanza e continúa, non? Pero para que vexan a cantidade de posibles referencias que tiñamos para traballar e abordar. O cal era prácticamente inviable un proxecto de 4 anos e, como viron antes, un presuposto limitado de 100.000 euros. Ben, entón decidimos traballar en 3 zonas concretas, que era o entorno de Lugo, o entorno de Iria e das diócesis, das antigas diócesis de Lugo, Iria e Ourense, e basicamente coller, como ven, zonas fundamentalmente rurais, ata que tamén estaría a propia cidade de Lugo ou a propia cidade de Ourense. E dentro deste ámbito traballamos con esas referencias que teñen aí. Unha vez seleccionadas estas zonas, o que fixemos é unha fase de prospección que lles comentaba antes, ir igrexa por igrexa, documentando, registrando en diferentes fichas analíticas, pois o que se conservaba, se había pezas, se había posibles paramentos altomedievais, etc., comparando eses paramentos co que ata o momento se coñecía a través dos estudos tanto da historia de arte como arqueolóxicos da nosa comunidade ou de fora, e documentar a tipoloxía da planta, tipos de decoración, etc. Ben, a partir de aquí, unha vez que tivemos a selección, o que fixemos foi ver cales destas iglesias conservaban posibles aparellos altomedievais. E nesas iglesias é onde fixemos un traballo máis exhaustivo. É certo que non en todas, pero prácticamente en todas. Ao final, creo que traballamos 60 e pico iglesias en total en estas 3 zonas e ao final ampliamos a Mondoñedo e tamén algunha cousa na diócesis de Tui, pero fundamentalmente nos focalizamos nestes 3 entornos. Perdón, porque non sei que pasou aquí. Bueno, confirmo. Sí, se la pongo aquí porque se non se ve. Ben, vou poñer como exemplo para que vexan como traballamos con cada unha destas iglesias e a complexidade deste tipo de investigación, o exemplo da Basílica da Ascensión e os Fornos, que é unha iglesia que non ten culto, pero nin siquiera sabemos se chegou a ter culto, porque a parte da basílica está inconclusa. Está en Armea, situado entre o Castro de Armea, que se este de aquí, e a Colexiata de Santa Mariña de Augas Santas. Un espazo que se non coñecen, por favor, vayan a coñecelo porque é espectacular. Ben, aquí fixemos a documentación métrica do elemento que nos permitía recuperar o volumen e traballar e plasmar información de él, a análise estratigráfica, é dicir, identificar as fases constructivas do edificio, prospección arqueolóxica, documentar que elementos do entorno podían relacionarse con esta iglesia no período que creíamos que era, un análise axeográfico da vida de Santa Mariña e da propia lenda de Santa Mariña, que ten moito que ver coa construcción da paisaxe altomedieval deste entorno. Recopilamos tradicións orais, toda a información que os veciños e veciñas nos puderon aportar. Fixemos unha análise da relación da lenda coa arquitectura e coa paisaxe. Caracterizamos e datamos os morteiros das distintas fases constructivas e fixemos finalmente a datación desta terraza e desta outra terraza para comprender se a construcción do espazo en torno á iglesia correspondía ao mesmo momento da construcción da iglesia ou a fases anteriores e posteriores. E todo isto fixemos encadenando 4 proxectos, porque a verdade son traballos moi complexos que requiren tempo e na parte final incorporamos o proxecto Enchai, pero bueno, o primeiro desenvolveuse no Instituto de Ciencias del Patrimonio, foi un cargo da Dirección Xeral de Patrimonio. O segundo foi a través dun plan galego do profesor Marco García Quintela, que nos a revisión da Idade do Ferro á Idade Media, e o terceiro foi a través do programa Consolide en Ingenio 2010, que liderou o profesor Felipe Criado, e no que, parte da investigación tamén a levamos ali, e como digo, ao final, no proxecto de Ensae. Todo isto para que vexan como
Ao final, para investigar necesitamos arañar recursos de moitas cousas, non? Ben, isto que teñen aquí é unha vista, unha fotografía aérea dese entorno, a basílica a que pasa aquí, os pés deste, por un lado, do castro de Armea, e por outro lado do camiño que comunica a unhas santas que se chama o Camiño dos Fornos con o castro de Armea. E este lugar era moi interesante porque, segundo as investigacións historiográficas anteriores, sabíase que no interior podería haber unha sauna de Grado Ferro relacionada co castro e que sobre ela construíronse ao longo do tempo diferentes fases e transformacións que é o que nos intentábamos comprender nese momento. Está moi cerquiña da aldea de Armea, que contén nas súas casas, pendellos, pedros, etc., moitas pezas traídas do propio castro e posiblemente tamén deste elemento. Ben, para que vexan a localización, este é o forno, un pequeno fondo, non é un fondo de val, pero bueno, empeza a baixar unha vaguada. Aquí está o lugar de Armea e aquí estaría Santa Mariña de Augas Santas. O primeiro que fixemos foi utilizar, de feito foi o segundo caso cando empezamos a traballar coa documentación xeométrica do patrimonio, no que dentro do incipit, como digo, fixemos un levantamento con láser scanner, recollendo con uma nube de puntos todo o que sería a volumetría deste elemento. A partir do cal podemos extraer as plantas, seccións e diferentes imaxes de puntos, que isto que ven aquí. A partir do cal fixemos o debuxo volumétrico de todo o conxunto. Era importante ter esta visión porque, como ven, a basílica está na parte alta, que é o edificio inconcluso, e debaixo dela hai unha cripta onde estaría esa sauna e toda a transformación posterior do monumento. A partir desto e das imaxes das nubes de puntos, pudemos dibuixar pedra a pedra todo o volumen do conxunto. Este paramento pongo porque era o que a nós nos interesaba dentro do propio proxecto Enchae. E aquí poden ver a complexidade de o que sería, por unha parte, facer unha lectura de paramentos, que se chama como lectura de paramentos, e por outra parte, da evolución deste sitio tan pequeno, pero que, sin embargo, ten tantos cambios ao longo do tempo. Isto que ven é o forno que nos quedaría de ese primeiro edificio da sauna. Aquí os restos da Pedra Formosa. Este espacio sería unha transformación, como vemos despois, alto medieval, a construcción dunha bóveda, toda a cripta, etc. E isto que ven aquí é unha canle que desagua un pequeno depósito que hai neste lugar. Ben, todas esas cores son as accións que os cambios producidos ao longo do tempo deixan no edificio. Se vostedes collen esta parede e abren unha porta, van a facer un corte ou construir unha porta. Eso son unha acción destructiva e constructiva que ten como consecuencia a acción dunha porta. O que facemos os arqueólogos estudiar os edificios é iso, documentar e registrar cada cambio que se produce no edificio para logo interpretar. Isto sería o mesmo, pero en planta e de outras zonas. E esta sería o que chamamos matriz ou diagrama estratigráfico, que representa esa evolución no tempo. Cada un destes cuadriños con número corresponde a unha destas accións constructivas. Ben, unha vez que tiñamos definidas toda esa lectura, os cambios, etc., o que fixemos foi, en cada fase, recoller os que nos parecían tanto morteiros orixinais como de reposición e estudalos intentando datalos por unha técnica que se chama luminiscencia ópticamente estimulada, que se coñece como OSE, que basicamente nos dá o momento exacto de fabricación do morteiro. E grazas á aparición desta técnica, nos aquí en Galicia empezamos a aplicala no ano 2007, precisamente dentro do noso equipo e con Jorge Sanjurjo, o que nos permite datar o momento en que se fai ese. Vale. Recollimos en toda a zona da cripta e fíxense neste de aquí, esta é a Pedra Formosa, coas cruces que se fan nun proceso de cristianización, e aquí caeu esta pedra e pudimos recoller o morteiro que había dentro do mundo. Ben, estes son os resultados. Como poden ver,
A maior parte dos morteiros son morteiros de reposición que van do século XV ao século XVII. É un pouco o mesmo que pasaba, o que contaban antes no caso da catedral. Os edificios hai que mantelos ao longo do tempo, os morteiros hai que cambiarlos. Por lo tanto, moitas veces non conservamos os morteiros originais ou os morteiros originais están cobertos polos anteriores. Pero contábamos con esta datación que digo que podemos recoller do interior do muro que nos levaba ao século VI, un momento no que, según nos contan as fontes, en concreto Idacio, estamos vendo unha introducción dunha serie de santos mártires na nosa comunidade que conlevarán unha transformación relacionada co culto. Ben, do primeiro edificio, do que sería esa fase da sauna, nos quedaría o forno. Isto sería unha reconstrucción da sauna de Briteiros. Nos temos o forno, temos este espazo que sería a sala de calor ou caldarium, teríamos este outro que sería a sala fría onde está o depósito de auga, igual que está aquí, a canle de evacuación da auga, igual que está aquí, pero todo eso se transformou coa construcción dunha nova aproveitamento do que sería esta parte da sala de calor, convertindo o forno en ábside, os muros dotándoos en vez de ser muros cortados na rocha, se construye un muro concretamente e se reaproveita a pedra formosa como fachada dunha pequena capeliña que nós creemos que estaba dedicada a Santa María, que é basicamente este espazo aquí. En rosa teñen o que serían os restos dese monumento con forno e estes muros que se corresponden co que parece un edificio alto medieval, pola técnica constructiva, etc. A nosa sorpresa foi que o datalo, en vez de ser do século VIII, como esperábamos, nos deu unha datación do século VI, pero isto coincide moi ben coa lenda, coa divulgación deses santos mártires neste momento no noso entorno, etc. Por lo tanto, creemos que esa primeira transformación ou cristianización deste espacio sería en torno ao século VI, coincidindo co mundo suevo aquí en o reino suevo aquí. Esta sería a transformación dese pequeno espacio nunha capela no século VI, e o que fan é cortar a pedra formosa para encaixar un tellado e dotala dunha serie de símbolos cristianos, como sería a patada e outra serie de cruces neste momento. Ben, coincide además, co elemento que veíamos antes, esta é a pedra formosa, aquí sería onde está esa cruz patada, que é esta en concreto, e é exactamente igual a un pé de altar que se conserva arriba en Santa María de Augas Santas, que é o espazo onde se di que está enterrada a santa. Por lo tanto, habría que relacionar con ustedes. Ben, unha vez que comprendimos o edificio, o que fixemos foi intentar, como les digo, recoller toda a información que a veciñanza tiña sobre a lenda de Santa Mariña e intentar comprender por que a todos os lugares do entorno de Armea os chaman de unha determinada maneira e como se relacionan coa lenda de Santa Mariña. Si vostedes teñen oportunidade, no mes de maio celebrase aí a Romería dos Pendóns. Neste lugar representan o martirio de Santa Mariña, representan cando acolle o libro que o precepto romano que acolle a levar os fornos, a queima, fai todo un martirio, etc. Ben, pois todo este lugar, todo este percorrido, cada unha das pedras, das árbores, da paisaxe, do castro, teñen un nome. Aquí era a pedra onde a santa se peiteaba, aquí era onde se lavaba os pés, aquí foi onde a queimou o libro, aquí a sacou e a remollou estas pías, San Pedro, etc. Todo iso, a día de hoxe, a xente de ali sigue conservando a lenda na memoria e sigue chamando os lugares en relación con esa propia lenda. E iso é, isto que teñen aquí, o Carballo da Santa, a Forella da Santa, isto é a Santa de Pedra, que é onde fai unha rogativa ao redor. Todos os lugares de Santa Mariña, todos os lugares de Armea teñen algo que ver con esta lenda. Se les interesa o tema, hai esta
Ana Lois realizou este documental web que é Lumena Aula, na que se explica todo isto que lles estou contando. Pero para que vexan como a construcción dese espazo ten moito que ver coa construcción da paisaxe neste momento, que hoxe en día continúa posibilizada na memoria dos vellos. Nos que fixemos, e con isto xa remato e comeza José Carlos, foi tamén no entorno, este o forno, este o camiño que comunica Santa Mariña co Castro de Armea, aquí está a nosa basílica. Pois o que fixemos foi intentar tratar as terrazas do entorno cunha colaboración dentro dese proxecto Consolide Ingenio 2010 e tomamos mostras de todas as terrazas para ver, por unha parte, a estratificación e, por outra parte, intentar datas. Esta non nos deu prácticamente datos, pero, sin embargo, esta de aquí coincide o primeiro momento de construcción da terraza co século XII, que é o mesmo en que se data a bóveda que cubre esa pequena capela. Esa pequena capela inicialmente ten unha cuberta de madeira, por iso temos ese corte na pedra formosa, e logo no século XII dotase dunha cuberta de pedra. Pois xusto nese momento, cando se está transformando todo ese entorno, é cando se fai estas terrazas no entorno de Armea. Ben, aquí poden ver toda a evolución do sitio, a sauna, esta sería a transformación en capela, a construcción desta bóveda que coincide con esa terraza e logo toda a transformación da cripta e a construcción encima da basílica. Moi ben, bons días, moitas grazas, Rebeca, pola presentación. Vou intentar ser tamén moi áxil e breve para cuidar os tempos e chegar ben a hora de sentar. Ben, o que vou contar entón nesta segunda parte é unha visión moito máis ampla, moito máis rápida, probablemente, do resultado do proxecto. Simplemente para que vexan todo o que detallou Rebeca nun caso de estudo, que é o caso de Santa María de Augas Santas, podese ver a complexidade, o tempo que precisa facer un bo estudio arqueolóxico tanto dun edificio como da súa paisaxe, entendelo, pois se leva moito tempo. Simplemente unha nota que pode resultar obvia, pero é verdade que nós, aquí concretamente en Galicia, temos a sorte de contar con un patrimonio, con moitísimos tipos de patrimonio, pero concretamente as iglesias rurais son abundantísimas. Temos unha cantidade, unha densidade de exemplos de arquitectura por toda Galicia en moi distintas épocas, principalmente hai moito románico, moito barroco, neoclásico, máis ben, pero temos de outras fases, tamén outros períodos. E moitas veces creemos que o que realmente vale, os exemplos máis importantes, que son efectivamente a Catedral de Santiago, ou exemplos moi destacados, que sen dúbida son, pero ese patrimonio, toda esa riqueza de pequenas iglesias parroquiais, rurais, que abundan por todos lados, é tamén unha das, precisamente eu creo que das xoias do noso patrimonio, e como dicía Rebeca, un dos problemas que temos é, sabes de cal tempo, obviamente, os cambios, as transformacións no mundo rural galego levan a que perdan o seu sentido, hai zonas nas que realmente esas iglesias están totalmente abandonadas ou perden o seu valor. Entón, bueno, é un tema que non é fácil de resolver, o sea, non hai unha receta, non podemos dicir agora, non hai cartos suficientes, eu creo, en todo o mundo para poder poñer a restaurar cada unha das iglesias, que acá sería ese sentido, non? Pero sí que temos que afrontarlo como sociedade, pensar como encaixar unha sociedade que está cambiando, e que non vai, aparentemente, non vamos a voltar a ese pasado na que tradicional rural, no que todos vivíamos en ese campo e as iglesias funcionaban nese sistema, pero darles un novo sentido e poder conservarlas e disfrutarlas nese sentido tamén, como patrimonio. Ben, entón, dito isto, é simplemente para que entendan que, ainda que parezcan iglesias pouco destacadas, con feitas en mampostería, que non chaman demasiada atención, teñen un valor enorme en moitos aspectos. Eu o que vou falar aquí é máis ben dos resultados científicos, históricos, arqueolóxicos, que están aportando estas
estos edificios para entender esa sociedade que fai 1200, 1300, 1400 anos, de como era esa Galicia nese período, o que podemos saber a través destes edificios que son das poucas cousas que nos chegan neste período. Entón, despois de todo este traballo de 4 anos no proxecto, como decía Rebeca, un dos primeiros resultados que eu creo que é destacable é que estamos dándonos conta, percatándonos de que debeu existir unha densidade de iglesias enorme neste período, antes do ano 1000. É dicir, antes desa, hai unha frase dun monxe medieval que fala de que no ano, a partir do ano 1000, Europa teñiuse dun blanco manto de iglesias, é dicir, o que chama a expansión do románico. Parece que é nese momento cando realmente empezan a crearse iglesias. Pero o que estamos vendo, sabían os autores obviamente, é que xa antes deso existían moitas iglesias. De feito, moitas das iglesias románicas, clásicas que vemos hoxe teñen os seus orígenes neste momento. Non, isto é simplemente para este mapa que ven aquí, son as iglesias que podemos ver nos textos, é dicir, nos documentos, principalmente dos mosteiros medievais, como Celanova, Samos, Sobrados. Todos eles, o que se recollen, normalmente son compras e ventas, simplemente, pero mencionanse moitas veces as iglesias. Iglesias, porque tamén precisamente a veces se compraban e vendían, ou porque se facía un documento nesa iglesia, etc. Entón, para que vexan un pouco, simplemente os textos, facendo un barrido de toda a documentación galega alto medieval ata o ano 1000, temos todo ese número de iglesias, máis ou menos, ademais, bastante ben localizadas, que é unha das ventaxas que temos aquí en Galicia, que os topónimos non cambiaron demasiado. É bastante frecuente poder identificar o topónimo medieval co actual, cousa que en outros sitios é imposible. Identificar un topónimo que non cambiara en 1200, 1300 anos, ese é outro patrimonio que tamén habería que falar outro día, non? A toponimos, pero bueno. Eso por a parte dos textos. Por a parte do material, dos vestixios tanto arqueolóxicos como artísticos, na historia da arte, temos un total de 291 consultos de posibles. Estos, obviamente, hai moita evidencia na referencia de que alguén atopou unha serie de... apareceu un ábside, que despois desapareceu, que non sabemos onde está, a pezas descontextualizadas, pero entre todos eles suman un total de 291. Unha das cousas interesantes é que se combinamos o que sabemos da documentación, que son eses 680 casos, e o que sabemos polos materiais, temos un total de 171 casos, como dicía Rebeca antes, e curiosamente solamente temos uns 79 casos nos que coinciden as dúas fontes, é dicir, a documentación e os restos materiais falan de que coinciden, que había unha iglesia en ese lugar. Eso que pode significar? Eu creo que, bueno, obviamente o que temos conservado é aleatorio, conservouse porque fixose unha obra aí, ou precisamente porque non se destruiu ese lugar, ou porque algún monxe escribiu un documento nun momento porque lle interesaba falar nun sitio. Pero iso é aleatorio que nos chegou. Pero precisamente o feito de que non coincidan demasiado estes dous tipos de fontes, precisamente o que está indicando que o número que debeu existir é ainda moito maior. Se non haberíamos moito máis, se estivemos cerca do número total, non? Entón, realmente, o que estamos valorando, vendole a grande densidade que xa existía antes do ano 1000 de pequenos templos por todo o Galicia. Se nos centramos nas evidencias materiais, como decía, temos 47 casos nos que temos máis ou menos documentado arqueolóxicamente a existencia de unha estructura como tal. O resto son máis ben pezas descontextualizadas, pois que aparece un capitel ou que aparece unhas tumbas, pero non temos edificios. En 47 edificios sí temos esos datos. Entón, deses 47 edificios, imos a verlos cada un deles, aquí temos o seu nome. Algúns os coñecemos porque quedan restos en pé, é dicir, quedan nos muros, quedan partes deses muros que todavía podemos ver sobre a cota cero, que poden, que se ve un muro que factura alto medieval, que é románico. En outros casos sabemos que había unha iglesia porque se escava e se atopa. Atopase restos da nave, dos ábsides, etc. Tamén, obviamente, temos que falar que todo isto hai moitos, sempre parece que temos que estar justificándonos, pero hai que dicir que hai grados de fiabilidade, hai veces que a evidencia é moi clara, sabemos sen dúbida que unha iglesia alto medieval, outras veces non a temos totalmente confirmada e pode que non sexa tan alto medieval como mellor se pensaba no inicio. Dentro deses 47 edificios
fixemos distintos tipos de análise. En algúns casos fixemos a datación, como falarei despois, deses morteiros. Outros casos simplemente fixemos unha lectura estratigráfica dos muros, non pudimos coller morteiro porque estaban resultados, era difícil o interior e non queríamos provocar danos no edificio e non pudimos collerlo. En algúns casos pudimos facer algunhas cousas. Despois falarei desto, tamén podemos facer unha clasificación das formas de construir, pero despois falarei desos muros. Ou se tiñen, en algúns casos, decoración escultórica. Non é moi abundante, pero sí hai veces que todavía se conservan restos de capiteis, de ménsulas, de ventaniñas, etc. Vale, eso era simplemente unha idea, unha visión global, territorial de algúns dos resultados do proxecto. Se imos a casos individuais, se podemos destacar algunas das cousas que aportou este proxecto que descubrimos, probablemente parezca unha cosa moi modesta, pero temos que pensar que estamos descubrindo restos de muros de fai 1200, 1300 anos que ata agora non se tiñen advertido. Ahora veremos as fases mellor, pero, por exemplo, neste caso, San Xulián de Pontecesures, en Pontecesures, precisamente, esta capeliña todavía conserva toda unha parte aquí da parte inferior da nave, que é un aparello típicamente alto medieval, anterior ao románico. Outra tamén novidade foi San Benito do Paz, moi perto de Santa Eufemia da Ambía, descubrimos este aparello, esta fachada, que tamén é o mesmo tipo de técnica constructiva que ten a Santa Eufemia da Ambía, que é unha igrexa prerrománica moi ben coñecida. San Mamede dos Mártores, que se falou antes a miña compañera Rebeca, tamén, aquí despois o veremos mellor, conserva unha parte de muros que tamén son alto medievais, ou esta que cortesía de Bruno Rúa, que identificou toda unha serie de aparellos, muros na igrexa de San Brais de Vilaz, en Berín, que están feitos, se o miran, son na súa moi grande parte perpiaños romanos reutilizados, probablemente romanos, son perpiaños reutilizados sen dúbida, e con eles fixeron algún momento da Idade Media unha igrexa. Outras iglesias que algún autor dixera que podía ser alto medievais, pero nós pudimos confirmarlo. É o caso de Santo Tomé de Tordea, en Lugo, en Castro Verde, San Sual de Palmón ou Santa María de Bermés, por exemplo, na zona de Galín. Ben, entón, o que agora vou intentar ir moi brevemente, simplemente non me interesa, é algúns destes estudios estratigráficos e de datación que fixemos en distintas iglesias das máis importantes, non? Con algúns dos resultados. Ben, o primeiro caso é San Xés de Francelos, en Ribadavia, en Ourense, que si é un caso ben coñecido porque conserva na súa fachada principalmente, pero tamén alrededor de toda a aldea, conservase pezas claramente de tradición chamante asturiana, de románico asturiano, como esta celosía, que é moi similar a que existe en Priesca, en Asturias, que está datada, no caso asturiano, en torno a 921. Tamén estes, os capiteis e cregos coa columna, están recolocados nunha fachada actual que parece moderna. E, bueno, todo eso sí era coñecido polos historiadores da arte, non? Pero se creía que os muros da igrexa eran totalmente modernos, dicíase que non pegaba nada daquela igrexa alto medieval, que se destruiría e todo moderno. Sen embargo, tanto a forma de construir como a datación que pudemos coller dun morteiro nesta zona indícanos que efectivamente estamos en un momento en torno ao século IX, máis ou menos, que as datas da datación son un pouco amplias, pero claramente indica que estamos na alta Idade Media. Entón, que esa igrexa todavía conserva restos dun paramento original alto medieval. Outro caso moi interesante é o de Santa Eufemia da Ambía, é unha das xoias do prerrománico galego, do pouco que queda, do que se cría, que quedaba pouco. E aquí podemos ver, entre eles, por exemplo, ten unha P de altar, que é unha ara romana reutilizada, é un recurso moi habitual na Alta Idade Media, coller aras romanas, facerlle un oco para meter as reliquias de santos e poder utilizarla como un P de altar. Ten ademais unhas ventás seminadas preciosas as tres conservan o arranque das naves, que é unha igrexa con 3 naves, en Santa Eufemia da Ambía, pero ata o momento nunca se fixeron un estudio arqueolóxico. Nos o que fixemos foi identificar as fases, pudimos constatar que toda a cabeceira é obra original, é da primeira fase do edificio, e alguna pequena parte da nave tamén é original.
Isto é interesante porque as tres ventas, as tres fiestas son un pouco distintas entre sí, por eso alguén alguna vez propusera que se estaba recolocada posteriormente, pero a forma de facer todo é un único momento. De novo, a datación que collimos parece corroborar efectivamente que estamos ante unha obra alto medieval, probablemente en torno ao século X. Outro caso, Santa María de Misós, en Berín, moi similar, tamén en tres naves, ainda que a técnica é un pouco diferente. O que podemos constatar, de novo, collendo os morteiros, non falamos moito de como se collen estes morteiros, sería moi interesante simplemente para que saiban como isto é o que fai o noso compañero Jorge Sanjurjo, mediante unha espátula intentamos entrar o máis posible dentro das xuntas entre as pedras e entre os perpiaños para intentar coller o morteiro original, porque se quedamos no exterior, os morteiros normalmente hai morteiro de reposición, máis moderno, pero nos casos nos que además incluso xa empezamos a ver cal é o morteiro pola cor que ten, un pouco por así de viso xa empezamos a reconocer cal pode ser o morteiro medieval original. Entón, o datamos, efectivamente deunos unha datación en torno ao século IX. Temos que intentar afinar un pouco máis porque os marxes de erro son un pouco grandes, pero por lo menos confirman, sen dúbida, que estamos ante edificios deste período alto medieval. Outro caso, San Adrián de Amiadoso, este non é moi coñecido por as pezas que ten de relieves, un par de relieves de cruz, típicamente chamalle cruz asturiana, ou alfa de Onega, tamén na Basílica de Santiago existiu unha cruz, neste caso de orfebrería, deste tipo. É tamén interesante porque procede deste lugar un cancel, unha peza de mármore, que ten por unha parte, unha das caras, é claramente tardo-romana, probablemente do século IV, e na outra cara, probablemente en torno ao século IX, fixeron un novo relevo, baixo relevo, para aproveitar esa pedra e dar tamén unha dimensión quizá simbólica, é dicir, aproveitar un pasado romano para legitimarse na Alta Idade Media, retocar unha peza romana para volver colocala como unha parte do cancel. Esta é unha foto dos anos 50-60, cando ainda quedaba un pouco máis en pé o edificio, que xa era, naquela época era un galpón, por así dicilo. Na actualidade, máis galpón todavía, o sea, somente queda un muro feito de interior e medio non bueno, por decirlo así. Pero, nese caso, todavía quedan algunhas das pezas originais do especie do aparello e podemos acceder de novo ao interior e coller unha datación nos dá, efectivamente, un período alto medieval, en torno ao século IX. Un caso tamén moi interesante que coñecido, San Martiño de Pazó, eu creo que é unha das iglesias máis interesantes que hai en Galicia, probablemente non está demasiado valorada, porque ten a característica de que é a primeira que constatamos aquí en Galicia que está feita totalmente en sillería feita con escuadra e ex novo, é dicir, cando vemos un muro feito totalmente en sillería, podemos pensar que é algo normal, pero temos que pensar a cantidade de inversión, de técnica, de constructiva, de coñecemento que hai que ter en determinado mundo rural como era a Alta Idade Media para ir á canteira, organizar a produción, sacar os bloques, tallalos, ademais con ferramentas como unha escuadra para conseguir que estén perfectamente ortogonales. Todo eso é un coñecemento constructivo que no románico xa é normal, pero neste mundo todavía non era normal. Foi no mundo romano, parece que durante un período desaparece, porque caro, porque é difícil, e neste momento volvese a introducir. Entón, este é un dos edificios do século X, na zona de Gallariz, en Ourense, parte da familia de San Rosendo, que era unha das máis poderosas do momento, que foi capaz de facer este edificio, e ademais fixolle unha porta que, con este arco, un alfiz, que típicamente podemos chamarlo mozárabe, que imita directamente os modelos que había en Córdoba, que eran os máis prestixiosos que había neste momento, non? Ainda que este mundo era un mundo cristiano, tiña contactos con o mundo musulmán e intercambiaban modelos culturais. Entón, bueno, outra das iglesias, neste caso de un século X, a datación, por carbono 14, porque combinamos neste proxecto, combinamos algunhas datacións por luminiscencia, que son as que falaba antes, con outras datacións feitas por carbono 14. Bueno, son técnicas distintas, totalmente distintas de feito, pero o feito de que coincidan en sí indica que estamos, que parece que están dando resultados correctos. Son
o carbono 14 basase na materia orgánica, na idade da materia orgánica, a luminiscencia basase no momento no que a luz, a radiación solar deixou de dar a unha serie de partículas, sobre todo de cuarzo, minerais, que quedan pechadas. Entón é como un reloxo que se pode parar no tempo e podemos averiguar canto tempo fai que esas partículas deixaron de ver a luz porque se fixo un morteiro e contar e dicir, pois fai tantos anos que se fixo este morteiro. O cal é moi interesante porque nos data o momento constructivo, exactamente, no que se estaba facendo. Ben, tamén un dos casos creo que máis interesantes porque é moi debatido con os historiadores é de Santa Comba de Bande, que seguro que vostedes coñecen, en Ourense. Santa Comba de Bande é un dos exemplos que sempre se ten explicado da arquitectura visigoda, que se chama arquitectura do século VII. Sen embargo, é moi debatido porque nos últimos anos un equipo de arqueólogos como Luis Caballero, sobre todo de Ángeles Utrero, propuñan que tiña que ser máis ben posterior, porque por unha serie de innovacións técnicas que somente se poden explicar, según eles, pola chegada dos musulmáns no 711, que traen novas influencias de Siria e tamén do norte de África que se aplicarán aquí na península. Entón, bueno, é basicamente un exemplo super debatido entre os historiadores e os arqueólogos. Nos o que fixemos para intentar aclarar un pouco este debate foi coller unha serie de morteiros de novo, datalos por luminiscencia, e o resultado que nos deu é que non é nin do século VII nin do século X. E probablemente a data máis fiable é de finais do século VIII, que é un período intermedio. Un período no que se cree que non pasa nada, porque isto é o mundo olvidado sur de Galicia, entre os árabes, non debía haber ninguén, e, sen embargo, agora temos que empezar a pensar quen era capaz de facer unha iglesia destas características, de tanta calidade, na Galicia, na sur da Galicia, ademais, que era unha zona que teóricamente ainda non era ni sequera do Reino Astur, quen estaba detrás desta iglesia. E vou ir rapidamente, porque non me queda moito tempo, pero simplemente outros exemplos, como Pansón, o Arco de Pansón, que está non moi longe de aquí, en Nigrán. Tamén é outro exemplo de, tradicionalmente falado de arquitectura visigoda, pero por agora é somente unha datación a que temos de carbono 14, parece que máis ben temos retrasado ata o século X, porque que non é, isto falei un día en Nigrán e a xente non me gustaba demasiado que será eso, pero non por eso perde categoría, sigue sendo un exemplo interesantísimo da arquitectura alto medieval, de feito coñecemos mellor que encaixa en outros modelos. Simplemente, parece que canto máis antigo ten que ser máis mellor. Son 300 anos, probablemente, ou 200 de diferencia, pero non é a idade o que lle dá valor. É unha das cousas que lle dá valor, pero hai outras cousas. O exemplo de San Xoán de Palmout, en Lalín, como dicen, tamén, de novo, simplemente paso moi rapidamente para que vexan o traballo que fixemos en distintas iglesias do século IX. Outro caso de San Martiño de Armental, este tamén era moi pouco, bueno, non era coñecido, unha iglesiña totalmente, por así dicilo, anodina, no medio da Vila Santar, que prácticamente ninguén estudiara, non tiña ningún valor especial. Nos o que atopamos é, por un lado, que había unha serie de pezas reutilizadas, entre elas unha ventaniña típica alto medieval, e un epígrafe, que non se dirá nunca, no que pon a data de ano 871, que é moi interesante, entre outras cosas, porque o mosteiro cercano de Mefonce, Santa María de Mefonce, que é un exemplo precioso de románico, sabemos que foi inaugurado inicialmente no ano 871, precisamente antes de, obviamente, esa casa románica. Entón, bueno, quizáis, non sabemos onde ven este epígrafe, pero quizáis nos está falando de que nese momento se fixeron bastantes iglesias e bastante actuación nese entorno. Cidadela, un xacemento que está nesa zona tamén, o que fixemos dentro de Cidadela hai un edificio que está considerado aquí sempre como unha igresiña, dentro dun estudio amplio e integral de todo o xacemento, no que fixemos moitas cousas, excavacións, entre elas, tamén pudemos datar que esa iglesia parece pertencer ao século X, entre o século X e o século X. Outro xacemento é Santa Comba de Louro, en Vaga tamén, no que as datacións temos alguna nova, pero hai unha das bases que é claramente alto medieval, que tamén non... Como poden ver, aquí o que quero dicir é que este tipo de técnicas non só aplicamos a edificios que quedan en pé, a iglesias, sino tamén a iglesias que están excavadas, que de feito, en realidade, a veces é unha ventaxa ter esa iglesia excavada porque podemos ver mellor a evolución que se só cando vemos a iglesia actual. San Mamede dos Mártores, de novo, as distintas fases, San Xulián de Pontecesures, Santo Tomé de Tobia, Santa María de Lalín, etc. Bueno, xa non
sigo con este rollo mellor de mostrar moitas imaxes de igrexas, pero para que vexan que temos un patrimonio moi amplio de igrexas que teñen esta orixe altomedieval, que, bueno, realmente creo que podría ser a envexa de calquera outro país, sobre todo en Europa, de conservar este nivel de evidencia en un período no que normalmente prácticamente non temos indicios materiais. O que fixemos xa para rematar, agora estamos nese momento, é empezar a comparar, vale, xa sabemos moito destes edificios, sabemos ver como se parecen, se temos técnicas constructivas similares, para a través da forma de construir intentar entender mellor quen estaba detrás da construcción destas igrexas, a sociedade que habitaba alrededor destas igrexas. Como poden ver, pues, hai efectivamente parellos que son moi semellantes, como Francelos, Amoroso. Na zona do Deza tamén atopamos aparellos moi semellantes, na zona de Iria, etc. Pero, aparte, o proxecto tamén ten unha dimensión na que, como dicíamos, queremos ir fora da igrexa e ver como estaba na súa paisaxe. Entón, vou poñer un exemplo moi breve da zona da Mariña Lucense, que, como saben, está aquí, en Galicia, no que a través dun documento, de 2 ou 3 documentos, podemos identificar un número bastante elevado de igresiñas, case todas elas existen como igrexas parroquiais actuais, e o que fixemos, usando precisamente os modelos de información geográfica, foi un modelo, a nosa pregunta era, moi ben, sabemos que hai igrexas, pero por que en algún momento da Alta Idade Media alguén decidiu crear neste concreto lugar unha igrexa? É dicir, por que emplazan nun lugar na paisaxe e non noutro? Existe algún patrón nas igrexas que todos vemos parroquiais para elixir o emplazamento ou é totalmente aleatorio? Podemos chegar a saber quen decidiu por que poñer unha igrexa aquí e non noutro lugar. Entón, unimos moitas variables xeográficas, por exemplo, se están próximas a un río, se están na zona de val ou unha chaira, se están cerca do poboamento ou non, se están próximas a unha estrada. Entón, o que obtivemos, o explico así máis ben con fotografías, que probablemente é máis fácil, é que existe un certo patrón que se repite, como sabemos, no mundo rural galego predomina unha certa dispersión, ou máis ben hábitats polinucleares. O sea, non temos como en Castilla povos nos que a igrexa está no medio do pobo. Aquí o habitual é que a igrexa parroquial estea nun lugar máis ou menos alonsado, normalmente non está no núcleo da aldea, está actualmente sí, porque as aldeas crecieron, pero normalmente estaba na zona afastada, un pouco afastada, que se suele chamarse a igrexa, de moitas formas, e está a veces incluso no medio entre varios aldeiños. Hai unha aldea aquí e outras que todas confluen na súa igrexa parroquial. Por que sucede isto? Bueno, o que podemos ver é que hai unha decisión deliberada na Alta Idade Media de montar, de facer unha igrexa nun lugar intermedio entre distintos núcleos de poboación, que normalmente, ademais, cando é unha zona de val, unha paisaxe de val, que isto tamén estuvimos Felipe Cuidado, a igrexa ocupa un lugar a media ladeira, facendo unha referencia na paisaxe para todas esas núcleos de poboación, pero tamén para as terras de cultivo, para ser un símbolo que se ve na paisaxe, que controla o val, é un pouco o núcleo articulador de todo ese mundo, que o mundo realmente é un val nese sentido, o que domina, e dalle incluso o santo que se elixe para esa igrexa, ás veces teñe unha connotación específica, distinto do santo da parroquia de enfrente. É dicir, o que estamos intentando estudiar é precisamente esa dimensión que ten a elección do lugar do emplazamento das iglesias. Remato xa unhas breves conclusións, así máis históricas do que tivemos neste proxecto. Se temos que, como dicía, intentar coñecer mellor a sociedade altomedieval a través destas igrexas, o que podemos ver, primeiro, falar da arquitectura, como dicía, podemos ver que os poderes, porque neste momento as igrexas están sendo construídas por distintos tipos de poderes, en xeral son sempre con capacidade económica, calquera non podía construir unha igrexa neste momento, necesitaba cartos, necesitaba autorización, necesitaba unha serie de recursos que non estaban ao alcance de calquera. Entón, si estamos vendo que en algúns casos, por exemplo, cando se fai unha igrexa, como dicía, en sillería, cando se usa cal nos morteiros, que a cal non é moi abundante en Galicia, cando se fai decoración escultórica, porque
porque algunas destas iglesias prácticamente non tenían nada, serían feitas por mampostería, que a mellor unha ventaniña sin nada, pouco máis. Pero naquelas que si teñen capitéis, etc., podemos pensar que hai máis diñeiro detrás, que hai máis cartos, hai máis poder. Tamén aquelas casos que teñen pinturas murais, por exemplo, Santo Hilario de Bóveda, ou aquelas que teñen unha planta, que é un pouco, porque a planta habitual é a planta, unha nave única e un ábside cuadrangular, pero naqueles casos nos que se atreven a facer unha planta cruciforme, unha planta con 3 naves, isto indica que hai alguén detrás con capacidade económica, non? Detrás desa iglesia. Entón, según isto, distinguimos un pouco, que estamos traballando actualmente, entre iglesias feitas por as principais aristocracias da Idade Media. Podemos falar de 4 etapas, non vou agora contadas porque andamos mal de tempo, pero hai distintas etapas nas que as principais aristocracias construen algunhas destas iglesias. E, por outra parte, temos as élites locais, as aldeas. Cando falo das principais aristocracias, pois estou falando dos bispos, dos condes, incluso dos reis, xente que ten unha capacidade, pois, como decir, supranacional, supralocal, polo menos. En cambio, despois, as élites locais, pois, por así dicindo, as aristocracias que viven nas aldeas, que teñen máis terras que os outros, que teñen a mellor a capacidade de facer unha pequena iglesiña en mampostería. Esa xente, como digo, construye edificios máis sinceros, pero que igualmente valenlle a moitas cousas, entre elas para afianzar o seu poder na comunidade, non? E, como dicía tamén, as iglesas son unhas artelladoras na paisaxe rural, que normalmente, como dicía, están en media ladeira, nun extremo das aldeas, e como é un centro aglutinador da vida e da morte, porque tamén aglutinan os cemiterios a partir do momento da Alta Idade Media, os cemiterios reúnense en torno ás iglesias. Antes non era así, é un pouco aos orises. O que quero dicir con todo isto é que as iglesias están tamén detrás das orises da paisaxe rural tradicional, que con moitos cambios pero máis ou menos todavía ainda podemos ver na Galicia actual. E a última diapositiva que queríamos recordar aquí é que, como falábamos, as iglesias son un elemento identitario. Todavía neste proxecto podemos, cando cada vez que íbamos a unha iglesia, atopábamos xente que ten as chaves da iglesia, que o párroco non está normalmente, non hai párrocos para tantas iglesias, o mellor ven unha vez a semana simplemente. Entón, hai alguén que ten a chave da iglesia, falas con esa persoa. Vemos moitas interaccións da xente co seu patrimonio, dende a xente que obviamente ten medo, por que queredes entrar a iglesia, que é normal, porque houve moitos robos, moito atentado, non? A xente que, lugares nos que está a iglesia totalmente abandonada, que ninguén sabe dela, que ninguén a cuida, ou, a xente incluso que nos amenazou, eso os contaremos outra vez, que non podíamos tocar as súas pedras porque esas iglesias eran deles, e que ainda que tivéramos permiso da Xunta que quera que sea, e non, eran as súas pedras, e que eso non se toca, é dicir, un valor realmente de querer absolutamente o seu patrimonio. Bueno, simplemente identificamos un pouco un estudio moi inicial que podíamos falar de 3 tipos de relación da xente da comunidade coa súa iglesia. Iglesias que son comunidade, que manteñen o culto, que é a iglesia parroquial, que é unha das máis habituais, na que a xente son as veciños, os que limpan a súa iglesia, cuidan, queren porque é a súa iglesia parroquial. Outros casos no que a iglesia máis ben é un monumento, como Santa Comba de Bande, ou así, na que a xente perdeu un pouco esa vinculación, non é o seu lugar de culto, é máis ben un monumento que está moi importante, veñen os visitantes. Entón, Santa Comba de Bande non se contan, e non saben, pero xa non teñen esa relación tan de que é a súa parroquia. E a última é a iglesia esquecida, como digo, de casos nos que está a iglesia totalmente abandonada, incluso derruída en moitas zonas, e que olvidouse un pouco esa relación. E nada máis, moitas gracias e excusar a todos. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta rápida, se non, temos o almorzo e algo jantar e podemos conversar tamén aquí, Felipe. Si, unha pregunta moi rápida, beneficiando o feito de que, como conezo os vosos traballos, pues podo pasar un punto máis alá. É moi bonita esa referencia que plantexa unha comparación entre o que tedes atopado no proxecto, que é espectacular, a densidade, por calidade, por certo, e o que ocorre no mundo románico. É moi bonita esa referencia que trouxeches do monxe medieval que di que despois do ano 1000 se estende por toda Europa un tupido manto de iglesias. Entón, a pregunta obvia é,
o que estades atopando aquí, entre o século VII e o X, que iso é importante comentarlo para a audiencia, o que estades atopando aquí entre o VII e o X, podemos decir que é unha situación normal en Europa ou é máis ben algo excepcional? Eu creo que é a mesma realidade que temos actualmente. É normal que en Galicia son as 3.000 e pico parroquias, comparando, non sei, con outra región do mellor de Francia. Eu creo que a realidade é a gran dispersión en Galicia do poboamento. Entón, temos igrexas máis numerosas, pero posiblemente, entendo, en moitos casos máis sinxelas. En Castilla, o mellor, non existe o número de densidade de igrexas por habitante que temos en Galicia, pero probablemente teñen unha arquitectura un pouco máis elaborada. Eu creo que o mesmo que os castros, o mesmo que a densidade do poboamento en Galicia desde sempre. Pero, efectivamente, estamos indicando algo máis tamén, estamos indicando recursos e capacidades nunha época na que normalmente se cree que non hai nada. Sí, eu concordo con José Carlos, ainda hai moito que facer, pero creo que o caso de Galicia é excepcional. Pero como é o sistema de poboamento tradicional, que bueno, agora está mudando, pero que ata hai 50 anos era moi disperso, e eso mismo se plasma nas iglesias. E creo que ese poboamento, precisamente ese modelo de poboamento, o temos que ver en torno ao século VI, cando se está transformando, bueno, e o sabes tamén ben, polo tema da construcción das terrazas, ao cambio de paisaxe agraria, todo eso conleva detrás unha nova estrutura de poboamento que tamén se relaciona coa construcción de iglesias e con outros moitos aspectos que creo que aínda se nos escapan. Se comparamos este estudo, que, como digo, nós non vimos todas as iglesias, o sea, fixemos unha selección porque era inviable traballar en todo o territorio galego, pero se comparamos, por exemplo, o estudo con unhas perspectivas similares que fixo Leandro Sánchez en Álava, no País Vasco, totalmente a proporción de cantidade de edificios dese momento totalmente non ten nada que ver con a nosa realidade, nada que ver. Entón, creo que este modelo de implantación de iglesias no territorio nos está falando de un modelo de poboamento que creo que se está empezando a construir nese período, non? E que logo muda no románico, en parte tamén en relación coa evolución do Camiño de Santiago, con novas estructuras, etcétera, etcétera. A miña dúbida, a ver, eu son estudiante de filoloxía galega, non? Estudamos literatura medieval galego-portuguesa e aí analizamos os textos. E tamén falamos da ubicación das igrexas ermidas. Nos textos sobreentendíase ou pensamos, tiñamos a hipótese, que agora creo que era equivocada, de que a ubicación das igrexas viña determinada xa de antes, porque antes realizábanse actividades ou ritos pagáns coa cristianización, pois tapouse ou solapouse con igrexas católicas. E non sei, iso é o que nos dixeron a nós, é o que vimos, e quería decir. Bueno, un pouco, non, eu creo que non é equivocado. En algúns casos, o que pasa é que é moi difícil chegar a ese nivel precristián, pero, por exemplo, o Gas Santas pode ser un exemplo. Hai moitos casos nos que intuimos, pero é difícil demostrarlo, que efectivamente existía un culto precristián e que a Iglesia ponse en un determinado lugar, efectivamente, porque había unha serie de crenzas ou de ritos que se facían ali, é unha continuación. Eu entendo que non é o caso máis habitual, pero sí existe. Sí, é certo, hai edificios, non podemos entrar neso, non? Pero estamos vendo, por exemplo, o caso de Santa Eulalia de Bóveda, bueno, xa falaremos deso, non? As pinturas, as temos datadas, en breve sairá un artigo respecto, non son tardorromanas, sino que adaptacións da alta medieval, pero está sobre un edificio anterior que está dedicado ao culto á auga e probablemente se apagán. Augas Santas é o mesmo, o sea, están cristianizando un lugar
relacionado cunha sauna relacionada co castro. Sin embargo, tamén estamos vendo que hai outros edificios que están feitos ex novo nese momento. O que ainda se nos escapa é por que está pasando ese fenómeno, é dicir, por que unhas iglesias se construen novas, sin embargo, outras están claramente cristianizando determinados lugares. Entón, bueno, ainda non temos resposta concreta para eso. Bueno, pues gracias, vamos a cafetería nuevamente.